Bueno, que foi nervioso. Moitas gracias por este premio en nome de todos os componentes, todos os músicos de Mama Cabra, especialmente en nome de Gloria Mosquera e Toni Serrano, que non puderon estar hoxe aquí, que son as que comenzaron con este proxecto hai xa 13 ou 14 anos. Tamén agradecer a todos aqueles que apoiaron e colaboraron con Mama Cabra entre os comezos, que eles tamén forman parte deste premio. Bueno, tamén queremos agradecer o premio ás nais e os pais e os mestres que apostan pola música infantil, felicitar o resto dos grupos que participaron nestes premios e felicitar a Asociación de Músicos ao Vivo pola iniciativa. Moitas gracias.